debate esta semana que nos orzamentos de 2018 se farán tendo en conta unha riqueza que é igual ou xa superior a que tiñamos en Galicia no ano 2009. Sin embargo, a pesar de ter salido da crise, da recesión, a xente non saliu da crise social. E sabe por qué? Porque vostedes non saben repartir a riqueza disponible. Galicia vai ter a maior riqueza da súa historia, pero a xente non vai ser máis rica que nunca. E isto é porque o goberno non sabe repartir a riqueza. Hai un exemplo claro, e é que durante este ano se están pagando 2.000 millóns de euros menos en salarios que antes da crise. 2.000 millóns de euros menos, que a mesma riqueza disponible, 2.000 millóns de euros. E isto por dúas circunstancias concretas. En primer lugar, porque temos un emprego de peor calidade que antes da crise. Os salarios son máis baixos, de media un 8% máis baixos, e aqueles que son máis precarios un 25% máis baixos. E ademais, hai moita xente que cobra o mesmo que no ano 2009, pero cun IPC que subiu un 12%, de tal maneira que son un 12% máis pobres. Hai ademais 300.000 persoas que cobran por baixo do salario mínimo interprofesional, sobre todo a xente nova. E hai ademais un 89% do emprego creado desde o ano 2014 que ten carácter temporal. Con estes salarios moita xente non dá chegado a final de mes. Se paga menos en salarios, pero ademais se paga menos porque hai menos emprego que cando vostede chegou ao goberno. Concretamente temos a mesma riqueza que en 2009 con 2.000 millóns de euros menos pagados en salarios e 143.000 empregos menos. Isto que ven denunciando en Marea constantemente, onte foi portado en todos os medios de comunicación por un informe emitido pola Fundación BBVA. Galicia ten aínda 143.000 empregos menos que antes da crise. Isto que nos denominamos no seu momento xa unha anomalía laboral galega. Entre 2009 e 2013, durante a recesión, foron vostedes os responsables de que Galicia fose a quinta comunidade autónoma onde máis emprego se destruíse. E desde 2014 en adiante, cando salimos da recesión, pero non da crise económica, non da crise social, fomos a segunda comunidade autónoma onde menos medrou o emprego. O resultado global, somos a comunidade autónoma de todo o Estado español con peor evolución do emprego. E isto por qué? Porque entre 2009 e 2013, vostedes recortaron de forma brutal nos orzamentos e a partir de 2014, xa que a economía medrando, vostedes fan que os seus orzamentos medren menos. Hai un recorte encuberto. Para que o entenda todo o mundo, se entenderá moi ben, os pensionistas tiveron un aumento das pensións do 0,25%, pero o IPC medrou un 2%. Polo tanto, son un 0,75% máis pobres. ¿Medralle esa pensión? Aparentemente sí, pero realmente non. Eso foi o que pasou aquí cos seus orzamentos. Antes da crise, os orzamentos de Galicia eran un 20% da riqueza de Galicia e hoxe os orzamentos de Galicia son menos do 15% da riqueza de Galicia. E remato, canto máis se achican os orzamentos, menos medra a economía e, polo tanto, menos emprego crean. O único que aumenta é a desigualdade. Riqueza hai, pero está máis repartida. E a pregunta é clara, por que, habendo a riqueza mesma que antes había da crise, por que temos que vivir peor? Por que aumenta a desigualdade, señor Feijóo? Gracias, señor Villares. Está ben que me faga vostede as preguntas a min para saber como ten que facer para gobernar, pero non se preocupe, terá oportunidade de estar na oposición, xa de chegar ao momento. Dito isto, que, oiga, a democracia, sí, a veces dun lado, a veces do outro. Xa sabemos que a veces a democracia non o levan ben, pero que nos facer? Miren, cando vostede falaba dos precios do petróleo, estábamos falando dun informe do Banco de España que non está feito polas mareas, cando se refire aos ventos de cola, que son os que atribúen parte da subida do Producto Interior Bruto, do aumento da riqueza, e que atribúe un 70% dese aumento de riqueza precisamente eses denominados ventos de cola, entre eles a baixada do petróleo e os tipos de xuro do Banco Central Europeo. Eso por si non lle puxeron nos papeles, tamén para que lle poñan. Igual tampouco lle puxeron nos papeles unha idea ou un concepto que na economía se chama o velo monetario, e que fai que, para poder comparar unhas magnitudes e outras nos orzamentos do ano, como dice vostede, 2009 ou 2008, ou ano 2017, ou como nos papeles que fixeron aí, 2018, seña necesario ter en contra, entre outras, ou a evolución da inflación, para non facer unha comparación non medible entre uns datos e outros. Se o fixese, se levantase o velo monetario ou se sacase o velo dos ollos, tal vez vería que esas cifras que está dando vostede non son reais e que, polo tanto, os orzamentos
en termos reais son, para o caso concreto de sanidade, xa que é o que vostede comenta, casi 400 millóns de euros inferiores. Por lo tanto, un recorte encuberto e, ademais, neste caso, descuberto. Pero que aparte, no ámbito da sanidade e na prestación concreta de servicios de sanidade, por exemplo, os que somos de Lugo, temos que padecer aínda non ter un servicio de hemodinámica 24 horas, de tal maneira que se a xente enfarta en horario fora de horario de oficina, ten un 34% de posibilidades menos de sobrevivir que se fose en horario laboral. E iso, desde logo, creemos que xera unhas condicións de desigualdade que non son aceptables dentro da poboación de Galicia. Fala vostede tamén de fogares. Pois mire, dentro dos fogares de Galicia, hoxendía, con relación ao ano 2009, son un 20% máis pobres, porque teñen de media as familias galegas un 20% menos de poder adquisitivo que cando vostede se sentou aí por primeira vez. E, ademais, hai 62.000 fogares galegos con todos os seus membros en paro. E, ademais, hai 700.000 persoas en risco de pobreza ou exclusión social, máis dun 25% da población de Galicia neste momento. Pero que, ademais, o índice de Gini que mide as desigualdades sociais aumentou no último ano, non xa desde 2008, no último ano un punto do 27 ao 28%. Por lo tanto, de que nos está falando? Estamos ca mesma riqueza que antes da crise económica, pero seguimos ca crise social, porque para nosa crise non pasará, en tanto en cuanto non teñamos recuperados todos os dereitos que tiñamos antes e en tanto en cuanto non podamos seguir aumentando dereitos. Moitas gracias. Gracias, señor Villar.